Ahora. Para que queríamos hacer una foto, si los ponéis por aquí más o menos alrededor de la pancarta, o por aquí arriba, ¿no? Aquí arriba, por aquí detrás, sí, aquí detrás. Bueno. Bueno, vamos a comenzar este acto agora ao final do verán. Empezamos o novo curso. Facémolo empezando por recordar, lembrarnos desta xente que está morrendo na rúa. Parece ser que sigue morrendo xente na rúa. O que pasa que non é moi público. E as institucións non se preocupan demasiado deste tema, porque, non sei, porque son ninguén, son xente que non ten poder nin de votar, sequera. Entón, pois, están morrendo xente na rúa, estes últimos tres mortos que hubo este orán, máis un que hubo un pouco antes, en 2 meses, 4, así que vamos a facerle un pequeno homenaxe. David, o noso compañero David vai ler un comunicado que fixemos, pero antes pediríamos que fixéramos un minuto de silencio por este tema. Bueno, o compañero, non sei se hai que aplaudir, me parece que non hai nada que aplaudir. E as institucións menos, porque non se lembran de toda esta xente que está por aí, sin eso, sin conciencia de... non teñen conciencia, vamos. Así que vamos a ler o noso comunicado. David. Queridos compañeros e compañeiras, hoxe estamos aquí, o colectivos ninguenses que nos acompañades, para recordar a tres persoas que lamentablemente xa non están connosco. Neste caso, referímonos ao veciño vigués de orixe ucraniana Vitali, aparecido debaixo da AP9. Tamén ao compañeiro vigués de orixe boliviana Johnny, que foi asasinado na rúa Lalín, e a compañeira Rocío, aparecida nunha cuneta de Beade, tras estar baixo o amparo do albergue municipal poucos días antes. Recordamos que as mulleres na rúa están expostas todavía a máis abusos e perigos e deben ser protexidas e amparadas. Todas as persoas en teito deben serlo. Ademais destas tres mortes, temos coñecemento dunha lamentable paliza a un vigués de orixe rusa por unha posible causa xenófoba ou aporófoba. Esta enorme ola de morte e violencia contra as persoas empobrecidas tennos consternadas e superadas. Queremos recordar que todas elas vinos obrigadas a ter unha vida dura, dolorosa, complicada, sen cubrir as súas necesidades básicas, sen ter a existencia material garantida, e este contexto de empobrecemento que as rodeaba as fixo sufrir enormemente en vida, para rematar finando en circunstancias de desamparo severo. As persoas en situación de pobreza crónica chegan a vivir ata 15 anos menos que outras con máis recursos. Polo tanto, podemos dicir que a pobreza curta a esperanza de vida dunha forma obsesiva.
A marcha da inmensa propaganda de ornato e opulencia na que vivimos en Vigo, segue cebándose a necesidade con moitos dos nosos veciños e veciñas. Segue habendo moitas persoas malvivindo en freavivendas, estruturas, chabolas, nos parques, sen ter as condicións de salubridade necesarias e exixibles para calquera cidadá. Por isto que, ademais dun recordo, este acto sexa unha denuncia firme, unha exixencia de que ninguna persoa máis se vexa nas circunstancias que tiveron que malvivir eles, que non haxa máis veciñas que, despois de toda unha vida de dificultades e penurias, rematen nunha tumba sen nome. Recordamos que en novembro acudiremos a colocar as placas identificativas nas tumbas destes compañeiros en Pereiró, para evitar que pasen a ser identificados cun número. Porque nin eran números, nin expedientes, nin casos, teñen nome, unha historia, un paso polo mundo. Estes compañeiros non están sós, sempre estarán vivos no noso corazón, dende a nostalgia e o respeto máis fraterno, pero tamén dende a protesta máis enérxica pola acción insuficiente das administracións públicas ante estas realidades tan duras. Levamos máis de 3 mortes deste tipo no mesmo verán, e a cidade segue como se non houvese un enorme problema. Lamentamos vivir nunha sociedade tan pouco civilizada e que as prioridades sexan sempre outras. Expresamos a nosa raiva ante a presión deste sistema capitalista que permite que isto se naturalice e o considere normal ou natural. Lamentamos a cantidade de distraccións baleiras que axudan a que a cidade apenas levanta a vista ante estas atrocidades, cando estamos falando de vidas humanas que remataron de forma prematura. Vidas truncadas que cargaron coa falta de liberdade que tenga carencia severa diaria. Vitali, Jonon e Rocío xa non están e non poden ser que todo siga xirando como se nada. Hoxe paramos para exixir que non pase nunca máis. Moitísimas grazas por asistir a apoiar este acto. Bueno, desculpade a voz que estou moi afónica. Eu somente quería decir que en este cartaz que nos acompaña hoxe aparece tamén unha muller. Queríamos recordar que tamén hai mulleres en teito na rúa. Queremos recordar que moitas veces estas mulleres non acaban nunha situación de desenfogarismo por cuestións de maltrato, por seguir vivindo co seu maltratador para evitar ese desenfogarismo ou tamén por situacións de prostitución, etc. Entón, recordar que para a muller hai un desenfogarismo encuberto que moitas veces non sae nos censos e, polo tanto, sempre é sumerxido. Chamar a atención con unha destas compañeiras finadas, chamábase Rocío, era muller e toda a información que se nos deu foi que apareceu o seu corpo nunha cuneta de veado. Bueno, un pouco chamar a atención sobre que normalmente se invisibiliza esta cuestión das mulleres en fogar, facer fingapé sobre isto. Tamén dicir que estes días parece que o Partido Popular ten unha intención política de abrir unha oficina municipal contra ocupacións, que lle parece unha iniciativa moi importante na cidade. Nos aproveitamos para pedir dende aquí, xa que están tan traballadoras, que por favor se abra unha oficina municipal de vivenda, para que non haxa ninguén máis sin vivenda na cidade. E tamén comentarvos que levamos 8 anos en medio de colectivo, en este caso cos ninguéns, e o ano, con diferencia, que máis mortes na rúa está habendo. Normalmente unha persoa, dúas persoas, pero levamos, neste caso, 25 días a 3 compañeiros, máis outro que foi, como sabedes, que recibiu unha malleira debaixo da P9. Tamén fai 25 días, máis ou menos, morreu outro compañeiro, José, na Plaza da Independencia, dentro dun colector de lixo. Entón, nos estamos abrumadas, son moitísimas mortes en moi pouco tempo, en situacións, ademais, moi turbias, non aclaradas, e simplemente decir que a pobreza mata, é un feito, e que ninguna morte na rúa é natural. Moitísimas grazas por vir ata aquí esta tarde de agosto e dar este apoio. Moitísimas grazas a todas.